Pílula sobre WooCommerce, o teu comercio electrónico. Se necesitas construir un sitio web de comercio electrónico, WooCommerce é unha das plataformas personalizables e de software libre construídas sobre WordPress máis populares do mundo. Engadindo o plugin WooCommerce a calquera sitio de WordPress, poderemos crear unha nova tenda en poucos minutos de forma gratuita e ter estatísticas en tempo real das ventas. WooCommerce é totalmente personalizable, co cal poderás vender desde clases de gimnasia ata coches de luxo. Poderás engadir características e funcionalidades coas extensións oficiais de WooCommerce desde o seu marketplace. E tamén poderás dirixir a túa tenda desde calquera lugar do planeta, coa aplicación WooCommerce Mobile para dispositivos móviles Android e iOS. Con WooCommerce poderemos crear escaparates bonitos e atractivos, personalizar páxinas en cuestión de minutos, xestionar de maneira eficiente as nosas operacións comerciais, simplificar o tema dos impostos das vendas, ter métricas de rendemento e un escritorio central potente, dispor dunha comunidade grande e apaixonada. WooCommerce está traducido a varios idiomas. En resumo, poderemos deseñar un sitio de venda en liña atractivo, profesional e que responda ás necesidades dos nosos clientes, optimizado para dispositivos móviles, e crear o escaparate perfecto para a túa marca sen necesidade de coñecementos informáticos. Antes de lanzarnos a crear a nosa tenda ou negocio en liña, poderemos probar todas as funcionalidades de WooCommerce a través do CETIC virtual, sen necesidade de instalar nada. Vamos ver como funciona. Unha vez teñamos instalado o plugin de WooCommerce no noso WordPress, no panel de administración tenemos un apartado propio para a configuración completa de WooCommerce. Dende este apartado, poderemos modificar todas as características relacionadas cos pedidos, cupóns, clientes, estatísticas, extensións e resto de características.